Comunicación telefónica para que nos conte como afrontan este partido tamén, para que nos faga balance desta primeira parte da campaña o adestrador do conxunto cullerdense. Luis Fraga, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, digo que haberá que aproveitar agora ese bo momento de forma do equipo, pois estaba aquí repasando os números, 7 victorias xa conseguidas esta tempada e ademais 3 consecutivas. Sí, estamos nunha boa racha. Bueno, queda un partido antes das vacacións e como les dixen os chavales, pois é unha oportunidade de sumar unha nova victoria bueno, e xa só quedaría un partido para finalizar a primeira volta, que sería na casa, recibiendo ao primeiro clasificado, a Salamanca. Bueno, e si conseguiramos esta victoria, pois ese partido tamén pois afrontaríamos pensando que ganando estaríamos loitando por os primeiros postos, non? Entón é moi importante para nós, sobre todo competir bien este partido e ser capaces de sacarlo adiante. Bueno, está claro que pase o que pase en ese seguinte partido, en esa primeira xornada de 2026 ante o conxunto salmantino, o balance da primeira volta ten que ser moi positivo. Sí, o balance positivo, lógicamente. Ahora, claro, chega este momento, empezas a mirar, pensas, non? Pois, ao mellor hai un erro grande, pois no partido que perdimos co equipo de Navia aquí na nosa casa, non? Que foi en unha última xogada, foi por 2 puntos. Bueno, era un partido que ganándolo pois nos ponía pois, con moitas posibilidades de estar por la zona alta da clasificación, non? Pero bueno, eso sería xa ir, como sempre os entrenadores buscamos a perfección, non? Nos gusta gañar xogando ben. Una vez que gañamos, pues, nos acordamos de aquel partido que se nos escapou, pero a realidade é que levamos unha tempada moi boa, que creo que hemos feito os deberes en el sentido de que hemos competido en todos os partidos, que estamos en unha posición que a pouco que melloremos, a pouco que consigamos de gañar algún partido importante, pois estaríamos lutando por arriba, non? Sobre todo unha cuestión importante que bueno, estamos a poucas victorias de certificar a permanencia, non? Que sería sempre o primeiro objetivo unha categoría tan complicada como esta. Está claro que sempre é inevitable pensar que agora hai partidos que, por exemplo, escapaban por detalles, alguno lembro por únicamente un punto de diferencia, pero hai que ser realista e pensar que o equipo está a facer unha moi boa campaña, moito mellor, por lo menos máis regular que a pasada, e sobre todo que eso lle permite afrontar, como dicíamos antes, con máis tranquilidade toda a segunda volta e, lóxicamente, conseguir o primeiro objetivo, que non é outro que a permanencia. Sí, que decíamos, non? Pois, pensar, bueno, soñar é gratis tamén, non? A mí nos gustaría, pois poder conseguir un triunfo importante que nos dé un pouco de alas para pensar en loitar por máis objetivos, non? Hai que ser ambiciosos tamén, non? Conformarnos con feito hasta ahora, repetir unha segunda volta, pois estaría mellor, estaría moi de acordo ca plantilla que temos, pero tamén é certo que temos que ser ambiciosos e pensar en objetivos maiores, non? Porque creo que estamos capacitados para facelo, non? Outra cousa é que os rivales tamén xogan e aquí non hai rival pequeno, non? Navia nos demostrou a nosa casa, calqueira equipo pode ganar. Esta última semana xogando con os salesianos, que era un equipo que só había ganado un partido, pois nos puso as cosas moi difíciles, e foi un planteamento de partido moi duro e costounos moito sacarlo adiante, non? Al final, pois esa racha positiva e esa confianza que ten os xogadores, pois nos levou a sacarlo. Pero isto quere decir que non podes facer números, non podes andar con toda a leiteira, porque calqueira te pode ganar, non?
Está claro que hai que ser ambicioso, pero tamén realista. O exemplo está aí, o que nos comentabas, non? Ante o Bosco Salesianos, esa victoria por 4 puntos fronte ao colista, polo tanto, o seguinte partido que será tamén ante un equipo que vai por debaixo na táboa do 10º, por exemplo, o Rosalía de Santiago, e tamén ese partido hai que xogalo, non se pode dar xa por gañado antes de disputalo. Non, é un equipo además que ten 3 ou 4 xogadores, entre eles Manu Prates, que é un pasado xogaba con nós, que son xogadores importantes, que son dentro da categoría, e que teñen un físico importante, non? O sea que, se miras os partidos, pois al final algunos sí lo ha perdido de puntos, pero en casi todos ha competido durante 3, o cal que está finando o partido ha competido bien, o cal que decir que en algún momento pues darán a volta a tortilla e empezarán a ganar algún outro partido, non? Des que levan. Entón, nos afrontamos en confianza en el sentido precisamente de que vai ser un partido difícil, posiblemente sea un partido moi igualado, que se resuelva na parte final do encontro. Hai que estar preparados para iso, non? Ellos seguramente ten planteamiento habitualmente con defensas zonales, alternativas, bueno, son equipos que te la van a liar seguro, non? Entón, nos vamos con esa idea de xogar un partido duro, difícil, e bueno, intentarlo ganar por todo o que falábamos, non? Pues na tranquilidade da clasificación e poñer as miras un pouco máis arriba, non? Pois cuidado entón con un Rosalía que pode ser un rival complicado de batir e aínda máis ali na súa cancha. Por certo, xa que estamos rematando o ano, é momento de facer balance en xeral do clube e, lóxicamente, tamén das moitas categorías base. Así, rapidamente, alguna que salientar sobre as outras? Sí, bueno, a verdade que estamos orgullosos do que está facendo o club en todas as categorías, non? Non me gustaría deixar a ninguén fora. Estamos compitindo moi bien en todas as ligas galegas, tanto en la liga junior masculina como na femenina estamos clasificados xa para o seguinte grupo para loitar polo campeonato galego. En cadete tamén estamos no grupo importante. En las chicas do cadete femenino han mantenido a categoría, que era o equipo máis que teníamos máis dudas, han mantenido a categoría e as infantiles han ascendido. Así que en ese sentido estamos moi contentes. Esperamos que na segunda volta se confirme todo o traballo que están a realizar, non? Porque ao final non hai que olvidar que somos un club de canteira, que tamén é importante el que os xogadores se vayan realizando, ¿no? A competición é moi importante, lógicamente, e o que te dá prestigio, pero tamén el que vayan subiendo os xogadores. Así te comento, por exemplo, hai un xogador ya, Martín Laxe, que está na selección galega, que se vai ahora que a selección galega a xogar o campeonato de España. Tenemos tamén a nosa xogadora, a Claudia Rodríguez tamén, que se va co equipo femenino con a selección galega tamén, e este chico Martín Laxe pois xa está entrenando co primeiro equipo, non? Con 15 anos cumplidos, pois xa está entrando co primeiro equipo, non? E isto é moi importante para nós, non? Que se vayan saliendo xogadores, que vaya vendose futuro para abaratar costes tamén na primeira categoría, en la tercera febre, non? Que cantos máis xogadores da casa, pois mellor para todos, non? Pois seguir traballando, lóxicamente, con esas categorías base que son o futuro deste clube, que tamén sexa o 2026 tan positivo como está a ser este 2025. Pois, Luís Fraga, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Gracias a vos. Unha feliz Navidad. Igualmente, un saúdo. Un saúdo. Ata logo.